Sí, sí, sí. Bueno, bo día, benvidos e benvidas a esta presentación da nova tempada da Sala Ártica. A verdade é que estamos moi emocionados pola acollida de público, porque isto tampouco é habitual. Estamos encantados, estamos agradecidos, estamos contentos de que o teatro mova esta cantidad de xente en contra do que se cree normalmente. Presentamos esta nova tempada con máis ilusión que nunca. Foi un ano bastante bo para nós, aínda que sempre estamos como queixándonos. Este ano creo que foi un ano de inflexión, onde conseguimos mellorar muitísimo ratios de público. Ahora Anxo presentará un pouco os datos da sala, tanto de financiamento como de públicos, funcións, etc. Reunímonos aquí, sobre todo, para falar, para comentar, para facer comunidade, porque unha dos pilares nas que se basa este espacio, esta sala, é en facer comunidade, en facer familia. Por iso estamos tan contentos de ver tanta xente hoxe aquí. Eu creo que temos unha das programacións máis ambiciosas dende que naceu a Sala Ártica este ano, na que vamos a introducir, por exemplo, coloquios por función en todos os espectáculos, porque queremos poñer o acento, sobre todo este ano, no público e na xente que nos rodea, non? Porque creo que a día de hoxe non estaríamos onde estamos e non seríamos o que somos sen vos. E penso que estou un pouco nervioso, sempre me ponen moi nervioso estas cousas. Simplemente iso, agradecer a Luisa, Jacobo e Gorka a súa presencia, ao Concello de Deputación e Xunta de Galicia. E vemos o vídeo da programación e despois presentamos así algúns datos para que quede máis ou menos vos, que sodes que nos trouxedes ata aquí, teñades claro onde estamos e por que estamos aquí. Presentamos o vídeo, xa veredes que guai está. Moitas grazas.
todos, grazas por asistiros a nosa presentación do que vai ser a segundo semestre do 2026, o que abarca dende setembro ata decembro deste mesmo ano. Primeiro de todo, quería darvos un agradecemento especial a todos, porque, como dice Marcos, en vos, os en Día Ártica non estaría no lugar que está. Entón, bueno, hai que ser agradecido e explicar tamén de que os ratios que vamos a explicar son gracias a todos os traballos que estamos facendo a través da mediación e da comunidade xunto con vos e o boca a boca que está correndo xa non só a nivel galego, senón no ámbito nacional, que está cayendo cada vez moito máis peso. Ben, a presentación que estades vendo hoxe, pois a artellamos en base a 3 ideas fundamentais, que son os comportamentos dos públicos, como se planifica ou como se financia esta programación e o noso proxecto, tamén con un poquinho de ganas de ser transparente con vos e ver como invertimos os cartos públicos e como usamos para seguir fomentando a cultura na nosa cidade. Bueno, pues seguimos a pelo. Por último, pues veremos cómo artellamos a programación, cómo la diseñamos en base a qué ciclos se trabajan y cómo vai a chegar esto hasta decembro de 2016. Unha das claves que consideramos importantes e queremos resaltar é o que no noso histórico, desde a nosa apertura polo 2014 ata hoxe, unha pandemia por medio, conseguimos obter os mellores índices e os mellores resultados da nosa historia. Alrededor de 15.000 espectadores pasaron por Ártica entre a campaña escolar e a programación regular. Isto con unha sala independiente, unha sala alternativa como a nosa, son datos bastante importantes porque non son nada sencillos de conseguir, sobre todo porque non só valoramos co resto da rede a que formamos parte, a ámbito nacional, e din que os nosos números pois avalan moito o traballo que estamos levando a cabo e convertíndose nunha referencia a ámbito nacional. Ben, estos 15.000 espectadores hai que falar tamén de que fala dunha resposta real do público, non? De que é unha comunidade que se está chegando cada vez máis ao teatro, de que confía en Ártica como un espacio de programación regular e estable e tamén como un espacio cultural vivo. Tamén fala moi ben do traballo que estamos a levar a cabo este equipo tan pequeno que somos actualmente 4, que de xestión e creación de públicos. Ártica, como vos sabedes, non é únicamente un espazo de exhibición. A través da programación regular, pois artillamos outros traballos como a mediación, a formación, a nosa propia creación da nosa propia compañía e tamén pois acompañamos aos públicos e as compañías tamén para que podan ser máis eficientes no seu traballo. Ben, esta idea queremos que é importante resaltarla porque non queremos que o achegamento coas artes escénicas se den de un xento puntual, como aquel que ven un fin de semana e ve unha obra en marcha, non? Queremos que se faga dun xeito continuado e a proba do éxito que estamos tendo é isto, a través da nosa formación, dos nosos coloquios, das nosas clases, das residencias escénicas que estamos facendo, pois conseguimos que cada vez se vincule moita máis xente a este proxecto que creemos que é la leche e vamos, queremos levarlo cada vez máis adiante. Ben, por iso, cando presentamos unha programación, queremos que entendades que non estamos presentando unha listaxe menas de funcións, non? Estamos presentando unha maneira de entender a cultura, un entendemento que pasa pola presenza estable, polo común, pola responsabilidade compartida. Para nós é moi importante tamén a relación coa cidade que temos e a través da nosa campaña escolar e a xestión de públicos, porque a veces estamos máis vinculados con ela e creemos que é moi importante resaltar que, que formamos parte deste ecosistema cultural que cada vez está tomando máis pulo en Vigo. Ben, a segunda idea que comentei antes ten que ver coa sustentabilidade. Que pasou en Ártica a pasada tempada, non? Pois, vendo a tempada que non sempre abarcamos dende setembro do ano pasado ata maio deste ano, Ártica tuvo un volumen de gasto aproximadamente de 321.000 euros. É unha cantidade bastante elevada para unha estrutura tan feble e tan frágil como pode ser unha sala independente, non? O apoio público, o apoio público supuso unha aportación e fomos capaces de captar alrededor dun 53%, non?
do gasto que supón para a Ártica, pero a outra metade está financiada a través do noso propio músculo, a nosa forma de facer teatro ou as artes escénicas. A partir desta idea podemos artellar ou podemos conformar, non, como funciona este espazo, donde necesitamos unhas institucións públicas que aporten dunha maneira estable unha financiación ou que nos axuden a manter o espazo, pero tamén fala sobre todo do compromiso de vos, de nós como compañía, todo o que forma parte de Ártica. É dicir, non é fácil conseguir alrededor de 140.000 euros todos os anos. Bueno, a estructura, como vos sabedes, a maioría de vos coñecedes, nos dedicamos moitas veces a sair de casa, a buscar esos cartos que nos fan viable o proxecto e traelos ata aquí para poder seguir colaborando e traballando con compañías. O seguinte diapositiva que me gustaría que virades é o que significa o apoio público dentro da nosa estructura. A Xunta de Galicia, a través das súas liñas de axudas das salas de titularidade privada, de creación escénica e de distribución, Ártica foi capaz de captar ou de ser beneficiario de alrededor de 124.000 euros. Nos queremos ser moi agradecidos, sobre todo con Jacobo e tamén coa Xunta de Galicia, porque valoran moi ben o noso proxecto e entenden de que sen eles isto non podería ser posible. Do mesmo xeito, colabora o Ministerio, unha administración que está a 600 km daqui, que tamén nos axuda a través das súas axudas de salas para ámbito nacional, para a programación que ven de fora de Galicia, sendo capaces de xirar, porque tamén nos axuda a xirar, alrededor de 34.700 euros. E por último, o Concello de Vigo, que, me saltei unha diapositiva. Isto non estaba ensayado, quedou así, pero quedou para que se vexades que eso que tamén pasa. Bueno, aquí vou expoñer a porcentaxe de cada administración que refleja sobre o custo total do proxecto, dos 320.000 euros. Como vedes, a Xunta colabora con un 38%, o Ministerio un 10,82% e o Concello de Vigo, coa aportación de 10.000 euros que nos dá cada ano, un 3,12%. Ben, ahora vamos a poñer a lupa un poquinho máis cerca, non? E diga, vamos a sacar a parte da compañía, vamos a sacar a parte da escola, vamos a sacar as residencias e vamos a ver solamente o que é a programación. Como se mantén unha estrutura como Ártica. Para eso, nos fomos beneficiarios da primeira axuda bianual de salas privadas, sendo beneficiarios e obtendo a máxima puntuación posible de axuda de salas privadas convocada pola Xunta de Galicia. Desta axuda, fomos capaces de ser beneficiarios de obter 75.000 euros, que tamén hai que decir que este ano é a primeira vez que se fan dun xeito bianual, con lo cual converte a Xunta de Galicia nun socio a longo prazo de Ártica, permitíndonos ter unha maior estabilidade e tamén planificar moito mellor as programacións da cara a vindeiros anos. Co cual, como vedes, cada ano, de aquí ata 2027 vamos a ter 75.000 euros para o primeiro ano, 75 para o segundo, que foi un total de 150.000 euros. O Ministerio, quitando a parte da xira, para a programación de ámbito nacional, otorga alrededor de 20.800 euros, que supón un 9,73% da programación, do custo da programación, e o Concello, nos decidimos aplicar esta cantidade para a programación, pese a que nos deixan tamén certa flexibilidade, por exemplo, para a parte da estructura ou parte dos gastos da propia sala, pero nos decidimos dedicala íntegramente a pagar a compañías para que sigan formando parte da nosa programación. Neste caso tamén, queremos agradecer ao Concello tamén esa aportación, porque sabemos o esforzo que supón, pero tamén consideramos que é necesario mellorar, e ser un poquinho máis ambicioso no que é na xestión municipal, xa que Ártica, dado o volumen que manexa Ártica e a actividade que está levando a cabo. Ártica, como vos sabedes, traballa en Ártica, traballa en Vigo, pertencemos a un ecosistema cultural de Vigo, somos un motor a nivel cultural tamén da provincia. Tenemos un impacto directo en públicos tanto familiares como adultos. Temos unha programación estable, damos vida cultural ao longo de todo o ano na nosa cidade, con lo cual, a mí me gustaría
falar de que é necesario unha proposta un pouco máis ambiciosa e que sea de acorde, non, a este volumen que estamos levando a cabo, esta actividade que estamos levando a cabo con vos, con Ártico, co noso público, con a nosa comunidade, porque vos tamén sodes Vigo. Entón, creo que é necesario, non, resaltar un poquinho esta situación. Bueno, xa falando un poquinho máis da programación, esquecéndose aos números, que sei que a moitos vos marean, vamos a falar un poquinho de como está artellada esta programación. Este ano vamos a traer dende setembro ata decembro, ata o 31 de decembro, porque nós non acabamos antes, senón final de ano, final de programación de semestre, vamos a traer alrededor de 28 compañías. Esas 28 compañías van a tener 28 espectáculos diferentes, o que nos leva a un total de 42 funcións. A programación de Ártica non solamente son teatro, tamén hai música. É dicir, este ano demos cabida ao ciclo Cámara Ártico, que estamos intentando darlle este punto de encontro, non, aos músicos que non encontran esos espacios onde poder exhibir a súa arte. Por decirvos algún, pois está Isabel Bertolo, que vai vir con mandarinas, tamén viu o cuarteto Dunca, que é increíble que en Vigo, por exemplo, pues non atoparan un sitio onde exhibir, un cuarteto de corda, xa que salas privadas, pues, que a veces están máis enfocados a un tipo de música moito máis comercial, non? E non tan alternativa, porque o clásico, o sea, alternativo, é un pouco raro. Ben, pero bueno, vamos os seguintes datos que creo que tamén falan máis do que é Ártica, non? Porque Ártica, como dixo Marcos, e como digo eu, como dicimos todo o equipo, sodes vos, e nós queremos traballar algo máis alá da función. É dicir, nós este ano xa temos programado 3 cursos intensivos que creemos que é moi importante tamén para nutrirnos nós como compañía, para nutrir a futuros profesionais e a xente interesada en artes escénicas, que se impartirán alrededor de 6 clases formativas. Temos 2 actividades complementarias, que unha é a conferencia que vai dar Roberto Pascual sobre neutralidade ideolóxica, e outra que é un taller que vamos facer no Festival de Títeres de Navidad do Peque Ártico, para a construcción de títeres para público familiar, que creemos que tamén é unha maneira moi interesante de achegarse ao teatro, o sea que vides, aprendedes a facer unha marioneta e vemos un pouquinho de teatro, ¿no? Como dixo Marcos, algo moi importante que estamos artellando e que nos gustaría que, bueno, se queredes darlle nome vos, estaría guai, non? Unha comunidade que decida como chamar aos coloquios de Ártica. Estaría, bueno, pues igual se está simpático, o sea, Círculo Polar Ártico ou comunidades, non? Entón, bueno, pues todas as compañías que van chegar a Ártica, pues, sobre todo son aquelas que fan programación para adultos, pues as compañías infantiles sí que as traemos de fora, basicamente, bueno, tamén de Galicia, pero bueno, queremos acercarles este formato, ¿no? Que a xente pues poda preguntar, poda satisfacer as inquedanzas, sobre todo de como nos achegamos a un feito artístico, non? Bueno, como estructuramos a tempada? Bueno, este final de ano, vamos a ter como 5 ciclos a maiores da nosa programación regular, que vai ser o 7º Festival Comediártico, que empezou alá pola pandemia, onde consideramos que era importante empezar a rir, a pasalo ben, xa que pasamos tempos moi difíciles. Neste festival vamos a estrenar o que vai ser o noso novo espectáculo, Isto non é un acto político, que temos tamén aí o director que ven saudarnos sempre que pode. Bueno, van a ser 5 ou 6 compañías que van a chegar a súa maneira de facer comedia, que creo que é moi importante porque tamén recollemos de ámbito nacional todo aquilo que nos diferencia, non? E que tamén nos pode unir, é dicir, van chegar compañías de Valencia, de Andalucía, onde sea, pero é necesario tamén compartir e ver aquilo que nos une, non? Ben, pois logo falaremos o festival, bueno, temos por resaltar o Festival Peque Ártico, que é a súa 12ª edición, naceu no 2014, estamos moi orgullosos de que seamos a única programación de teatro infantil en temporada estival de vacacións de Nadal. Seguiremos co Festival Cámara Ártica para seguir dándolle cabida a estas músicas que creemos que é necesario que sigan sonando nos nosos espacios. Como novidade, metimos un festival para novos creadores de audiovisual, de curtametraxes, que é o Festival Agarima, que como espazo, como queremos que isto é un espazo cultural, tamén teñen que ter cabida a estos novos creadores. Bueno, ano pasado fixamos a primeira edición, bueno, quero que está por aí Xacoba e Eva, que tamén organizan, aí están. Moitas grazas. E bueno, en programación regular que volveremos a coller pois compañías tamén de ámbito nacional, porque é a maneira que temos de
de poder programar gracias ao Ministerio, porque, bueno, pese a que as resolucións saen tarde, nos programamos de cara ao segundo semestre, basicamente, porque así podemos ter eses cartos canto antes para poder pagar. Bueno, isto sería a presentación que vos tiñamos preparadas para que entenderades un poquinho a situación do espacio e do vosso espacio, non? Ártica non é solamente un espazo que programa, sabes? Ártica é un espazo que crea, que forma e, sobre todo, pois, que acompaña e crea públicos, vale? Moitas grazas. Moi bons días a todos e a todas. Moitas grazas a Sala Ártica por convidarme en representación da Xunta de Galicia a participar nesta presentación. A verdade que é un placer acompañarvos un ano máis na presentación da vosa programación, que ten uns números, pero que hai moito máis detrás, de 42 funcións, 28 compañías, xa falastes dos espectadores, pero a verdade que vos, eu sempre lembro que hai uns anos, cando empezabades a funcionar alá por 2014, eu en diversos actos aos que acudía, xente me dicía: oye, tens que apoiar a Sala Ártica, que están nacendo, están facendo un traballo maravilloso. E é verdade, o traballo que facedes hoxe en día, ademais ten moitos ámbitos nos que traballamos desde Galicia, non solamente no fomento da programación continuada ao longo de todo o ano, en un espazo privado, algo que é tan difícil, que facedes competencia con espazos públicos, e iso é algo que desde as administracións, desde logo desde a Xunta de Galicia, somos conscientes que queremos apoiar. Este ano introducimos, como ben dicíades, esa modificación importante no sentido de darvos certa estabilidade ou dar un apoio máis a longo prazo. Son, non solamente vos, tamén outra sala de Vigo, a Sala Ensalle, o Teatro Ensalle, as dúas principais beneficiarias desas axudas, con 150.000 euros cada unha, o que creo que ademais lanzamos unha mensaxe da importancia do que facer, non solamente coa programación, coa comunidade que creades, a presenza que hoxe temos aquí, pois é unha boa testemunha tamén de todo o que facedes no ámbito non solamente da programación, da formación, pero que Ártica é moito máis tamén. É unha compañía, tamén quero resaltar que sodes beneficiarios tamén de outra axuda que noutro ámbito, no vosso caso, sodes os mesmos, no de a produción de espectáculos, tamén damos estabilidade con unha axuda plurianual de 100.000 euros a maiores tamén, da que Ártica, pero que Ártica tamén é unha das 3 compañías que nos vai a representar a Galicia no circuito Camiño Escena Norte, un circuito, o espectáculo non pasarán, un circuito no que 3 compañías galegas, Ártica, Teatro de Ningures e Teatro Cubo, van facer funcións polo noroeste, seguindo o Camiño do Norte, en comunidades autónomas que son os nosos parceiros neste proxecto, que son Asturias, Cantabria, País Vasco, La Rioja e Navarra, que son os membros de Camiño Escena Norte, un proxecto que ademais coa próxima chegada ao Xacobeo cobra un sentido máis amplo. Así que, pola miña parte, nada máis que decir que grazas aos que me insistían tanto en que formáramos parte deste proxecto, porque a verdade é unha alegría e un orgullo que existan espazos como Ártica que facedes un traballo de difusión cultural coa comunidade, de formación. Cada vez que teño a oportunidade de vir aquí sempre hai un montón de movimento e para nós nos axudades na nosa labor de difusión cultural moitísimo co vosso traballo. Así que, pola miña parte, nada máis que decirvos, animarvos a que sigades así traballando nesta liña, que estades seguros que desde a Xunta de Galicia seguiremos apoiándonos. Moitas grazas. Xa sabedes o xogo do micrófono.
Bo día a todas e a todos. No primeiro lugar quero saudar a meus compañeros que están aquí hoxe comigo. Quero saudar tamén a Filipe Abalde, que está aí sentado, porque a última vez que estivemos aquí coincidimos Filipe, Jacobo, máis eu, disfrutando de os dous de sempre, un domingo pola tarde. E quero tamén agradecerlle a Marcos e a Anxo o seu convite para que hoxe a Diputación de Pontevedra este aquí representada. Eu quero dicir que é un placer sempre estar na presentación da tempada da Sala Ártica, que é un referente nas artes escénicas. Sempre coa súa nova programación. As novas son boas para o público que pode disfrutar dunha cultura alternativa, son boas para os datos de emprego, como xa dixeron aquí, e tamén para as compañías que encontran un espazo onde mostrar o seu traballo, o seu día a día. Sodes exemplo a Ártica de moitas cousas, pero sobre todo sodes o exemplo dun proxecto cultural independente que pode triunfar, que, se non recordo mal, xa tedes aproximadamente case 2000 funcións. Os datos de público xa o coñecedes, pero non se trata só de falar de cantidad, tamén trátase de falar de calidade. E aquí trátase dunha programación diversa, ambiciosa, para todos os públicos e tamén para todas as idades. Teatro, danza, monicreques, encontros cos creadores, espazos formativos, 28 compañías, 40 actuacións realmente importantes ademais con ciclos e festivais consolidados, como pode ser Comediártico, Pequeártico, que xa falabas, novamente Camerártica e programación off. Iso non é froito da casualidade, é froito do esforzo deste equipo de Ártica, que traballa polo talento galego, pero ademais aperturando agora as fronteiras a outras comunidades autónomas e tamén sendo internacionais, porque este ano a compañía argentina, o Rayo Misterioso, tamén estará aquí. Así que o apoio da Deputación de Pontevedra non está en números, aínda. No, pero hai que reconocer o vosso traballo, desde logo, e sobre todo a pasión, o esforzo que facedes por encher esta sala a función. Así que a cultura independente está presente agora e tamén no futuro. Moitísimas grazas e parabéns. Bueno, bons días a todos e todas. En primeiro lugar, agradecervos o convite para estar hoxe novamente na Sala Ártica para esta presentación desta tempada, que unha vez máis vai a ser un éxito de público. Hoxe xa podemos ver aquí a xente que vos acompaña, a xente que diariamente está apoiando este proxecto, que hoxe vos quere acompañar neste inicio deste segundo semestre, uns datos fantásticos de público, que iso fará do bo traballo que estáis a facer. Sobre todo, gustaríame centrarme na parte de formación, a parte formativa, ese Pequeártica e todas as actividades paralelas que facedes coa programación, porque creo que neste ecosistema cultural do que estamos a falar, creo que é fundamental a formación de público, que tan necesaria e tan importante foi, sobre todo despois da pandemia, despois desa etapa tan dura que se viviu nas salas de teatro, e que costou un pouco volver a captar a ese público. Eu creo que ese traballo de formación, ese traballo que estamos a facer de forma conxunta as entidades privadas e as administracións públicas, creo que é importante para atraer ese público e, sobre todo, para crear
un público futuro. Eu sempre falo nas actividades culturais que facemos dentro do Concello de Vigo, dentro da rede de museos, que sacamos este ano un programa educativo fundamental para tamén xerar ese público no futuro. Creo que entender a cultura como unha parte cultural e educativa é fundamental pois, para crear ese público, non? Entón, eu creo que esa parte é unha das máis importantes que facedes, mes falar desas obras de teatro, desas actuacións que pasan por aquí, esas 28 compañías, esas 42 funcións que tedes neste semestre. Creo que é fundamental que continuedes nese impulso educativo vinculado á cultura e que en este espazo se está a facer e a facer ben. Entón, quero felicitarvos por esa aposta e, sobre todo, porque dende o ámbito privado sodes un complemento tamén, e non somos un complemento as administracións públicas coas propostas culturais que podemos ofrecer para os cidadáns. A Sala Ártica é un complemento, igual que o Teatro Ensalle, pois para esa oferta cultural da cidade que se enriquece, por suposto, con apostas dende o ámbito privado, e que é fundamental. Eu creo que é fundamental esa colaboración público-privada para que a oferta cultural da cidade pois se amplíe, non? En canto ao apoio municipal, ao apoio do Concello, este ano, despois de diversas reunións coa Sala Ártica e con os seus representantes, co Teatro Ensalle acordamos ir incrementando paulatinamente esa achega. Este ano se incrementou, sabedes que iremos progresivamente aumentando esa achega municipal, porque confiamos, queremos e ademais estamos convencidos do traballo que estades a facer, e iremos pouco a pouco pois incrementando esas achegas que si están plasmadas nos orzamentos e que nos próximos anos iremos pois incrementando, por suposto, tendo en conta que as competencias culturais que teñen as administracións locais son máis limitadas. Nós estamos na promoción cultural, pero as competencias delegadas do Estado son principalmente, casi en exclusividade, para as comunidades autónomas. E hai que, a veces, as dificultades para achegar recursos se complican un pouco máis, pero eso non implica que non podamos e que non intentemos tamén pois incrementar ese apoio. Ese é o compromiso ao que chegamos con vos nas diversas reunións. Seguro, o decía Luisa, que a Diputación tamén se animará a plasmar nos orzamentos pois unha chega para a Sala Ártica. Entre todos, creo que é fundamental, clave que as administracións pois podamos apoiar este tipo de proxectos que tan importantes son, como digo, para a cidade, para a provincia e para Galicia, sobre todo pola repercusión que tedes, polo bo traballo que estades a facer, pola cantidad de xente que hai detrás, por todo este equipo fantástico que fai posible este proxecto, coas dificultades que implica, co esforzo persoal, moitas horas dedicadas a un proxecto que é difícil de sacar adiante, sobre todo pois despois de etapas complicadas como foi a pandemia. Así que ese compromiso firme, iremos progresivamente aumentando esas achegas e, por suposto, contades con o noso apoio, que, por suposto, ten que ser máis, vai a ser máis, e iremos progresivamente implicándonos máis neste proxecto, porque, como digo, creo que é unha parte fundamental tamén da oferta cultural da cidade e que é imprescindible que o Concello tamén pois asuma ese reto de seguir apoiando as salas privadas de teatro, que son, como digo, ese complemento ideal para a programación que facemos dende as administracións públicas. Así que é unha boa nova que todos estemos sentados aquí, que todos estemos remando de cara para este proxecto con maiores ou menores dificultades, pero que nos comprometamos tamén, pois a pouco, coas dificultades administrativas que temos todas as administracións, que todos os sabemos, pois que podamos, como digo, seguir apoiando este proxecto. Por último, desexamos moitísima sorte neste semestre. Vai a ser un éxito de público, porque tedes un público fiel e que ademais vos apoia e vos aprecia. Esos datos, non, que dabas fai un rato, pois reafirman a Sala Ártica como un referente, non só no ámbito local, senón no ámbito nacional e internacional, que tan importante é para posicionar tamén a marca Vigo, a marca Pontevedra e a marca Galicia en todo o mundo. Así que moitísimas gracias e, por suposto, gracias ao público, que son os principais valedores dos proxectos. Ao final, o público é o que enche as salas, o que aposta pola cultura, o que acolle esas propostas, e creo que é fundamental para o desenvolvemento pois da acción cultural da cidade. Así que moitísimas gracias a todos e todas por asistir, que seades tan fieles a este proxecto e que sigades animando e ampliando e facéndose eco do que aquí sucede, para que moitísima máis xente se poida acercar e sigan disfrutando da fantástica programación que facedes con tanto esforzo, con tanto compromiso pola cultura desta cidade. Gracias.
preguntas, que nos gustaría se queredes participar, e tamén queríamos comentarvos que dentro dos programas seguramente que estades levando hai unha enquisa QR, vale? É dicir, isto podedes levar para casa, podedes darle tamén a xente que consuma teatro, porque estamos facendo un traballo moi importante, sobre todo moi innovador, que é unha enquisa de públicos a nivel emocional, non a través da típica segmentación que se está facendo hoxe en día nos teatros, non? Para que entendades un pouquiño, queremos obviar un pouco os perfiles como, maiores de 35 con fillos, sabes? Pois non queremos solamente iso, queremos tamén entender por que vides o teatro, ou por que o consumides, ou que é o que vos motiva a vir. Entón, me gustaría moito, e nos gustaría que empezarades a interactuar tamén con esta enquisa, porque pode dar resultados moi interesantes e que tamén nos axuda moito a levar certas accións para poder comunicarnos moito mellor con vos, vale? Así que, bueno, ahora, se queredes, abrimos a rolda de preguntas e adiante. Animadelos. Claro, é que realmente vides o pincho, claro. Levades como media hora pincho. Pois nada máis, moitas gracias por vir. Eu creo que temos que facer todos unha reflexión de que sociedade queremos, de onde queremos construíla, que bases queremos poñerlle para que non se destrua permanentemente a primeira. A cultura sempre é a gran destruída, a cultura sempre é a gran olvidada, e a cultura é o primeiro que se manda o carallo cando hai problemas económicos. Entón, todos temos que pensar como e que queremos construir, que tipo de sociedade queremos, sobre todo nestes tempos que corren de violencias gratuitas, de, bueno, esas cosas que están pasando polo mundo. Entón, creo que, moitas gracias a todos, a Xunta, ao Concello, a Diputación, a uns evidentemente máis que a outros, e esperemos que o ano que ven estemos aínda moito máis agradecidos. A vos, seguro. Moitas gracias.
pero además es verdad, o sea,